Hai sitios que teñen maxia, xa contei de algún, pero algún de vos diga, xa estou Juan coas súas magias, as cousas hai que vivilas, sentilas, entonces contaxia unha enerxía especial. Estou en Covelo, se vides lá, eu non sei se se aprecia na cámara, se ve Covelo aí abaixo metido, unha zona fértil, un val. E aquí estou no monte do Castro, aí hai un puebliño que chaman Castro tamén. Aquí xa fai miles de anos había presencia humana, aquí había un poblado castrexo. Bueno, o que estuveran aquí e non estuveran no val era porque unha das cousas para defenderse se poñían en sitios elevados. Aquí é moi difícil, o que intente escalar hasta o Castro pois vai quedar moi exposto e é moi difícil desfacerse del. Chamaba a atención que donde empecé a subir o Castro hai un vía crucis ao longo, encontrei varias cruces ao longo do acceso a chegar hasta aquí, pero apareceu un conxunto que é unha hornacina, un calvario, 3 cruces, seguramente é un culto posterior, quen sabe se aí podría ser a entrada do Castro naquel momento e se cristianizou, non o sei. O que si é curioso é que neste enorme penedo que se ve o val aí abaixo aparecen unha serie de gravados que logo, pois, imagino que xa fai miles de anos aquí hai homes e dende este alto, pois, igual os deuses seus lle pedirían, lle ofrecerían e lle pedirían que a natureza fora generosa coeles, non? Normalmente moitísimos conxuntos destos, donde existen petroglifos, estaban orientados sempre hacia o val. Esta era a zona dura e a zona fértil era que era ali, co seu río. Aquí se nota o río, non sei se vos, por aí baixo outro río, e hai unha serie de coviñas. Posiblemente despois o cristianismo, estes sitios foran xa sagrados para eles, plantou esta cruz e a último elemento do Vía Crucis que falaba eu antes de chegar ao Castro está aquí, neste penedo, estás ao lado do petroglifo, ao lado destas coviñas que é unha intervención humana hai miles de anos, pois colocaron a cruz. Sagrado antes, sagrado despois. Bien, paga a pena a vida, sigo dicindo, aquí hai unha enerxía. Xa me contaredes se sabíades deste lugar ou se vos tamén sentides este tipo de enerxías cando estades en sitios, pois como en algúns lugares determinados como este, porque eu en Castros estuve en moito, pero este noto algo especial. Está loco.